Na Alameda de Pontevedra, cun acto público con preto de 400 asistentes, PSOE e BNG celebraron os seus 7 anos á fronte da Deputación Pontevedresa. Plantexamos un cambio radical de modelo para unha transformación intelixente desta provincia nosa, que honestamente creo que todas e todos estamos a conseguir. Así que, 7 anos despois de aquela declaración de intencións, daquel compromiso cos concellos e coa cidadanía, aquí estamos. Converter os concellos en protagonistas, equidade no reparto dos recursos, facer da sostibilidade un criterio transversal, apostar pola innovación e a transformación digital, promover unha mobilidade amable, a atención ao rural ou a transparencia foron, segundo Silva, algúns dos compromisos que adquiriron coa cidadanía. Temos un goberno que creo que é exemplar no sentido de cohesionado, un goberno único, cunhas direccións e unhas decisións moi claras, o cual permite pois avanzar e non estar gastando enerxías en desgastes internos. Socialistas e nacionalistas suman xa 2.555 días de goberno conxunto. Neste tempo cifran os investimentos en 1.177 millóns de euros e en 140 millóns os fondos europeos xestionados. Tamén se sitúan como a deputación provincial que máis recursos transferiu aos concellos en todo o Estado, co Plan Concellos como principal ferramenta. O Plan Concellos como ferramenta estrela, 327 millóns de euros en transferencias directas, coas que se fixeron case 3.000 obras en equipamentos, dotacións, servicios e creamos máis de 7.000 empregos. Agora, nun novo escenario de dificultades, Silvia Mosquera aseguran que o seu goberno mira cara ao futuro dende a humildade, pero sen perder as novas oportunidades. Todas e todos estamos aquí para plantar cara a todo o que se sea necesario. E ademais, estos son tempos para que as boas persoas saquen o mellor de si mesmas. Nós non somos que somos electos polos cidadáns. Somos alcaldes e alcaldesas. Bueno, as corporacións, vamos, despois e demais. Esquecer iso sería o peor erro que se pode cometer, elevaría a empeorar toda a acción de goberno, empeorala de unha maneira absolutamente tremenda. O acto de celebración destes 7 anos foi criticado dende o Partido Popular Provincial, pero a oposición foi unha festa a rachar e partidista a cargo de toda a cidadanía. Unha provincia en transformación, dereitos